marxantes, nos sentimos mensageiros daquilo que nos transmitiron millóns de corazóns para que digamos aos poderosos: muden dos acontecimentos. O que queremos facer con a marcha tamén é o espírito do ser humano que se plasma en a non violencia. Eso é o que nós queremos levar de Galiza hacia o mundo, hacia Punta de Vacas.